co cal coincide exactamente por parentesco que son a prima de risco. Efectivamente. De feito, teño máis dun primo risco, teño máis dun, daquelas son prima sucesivamente por varias vías diferentes. Bueno, como ben traduciu unha vez o traductor automático da Voz de Galicia, eses traductores automáticos poñen unha na súa vida, poñen un traductor automático, son a curma de risco. E hoxe mesmo Rajoy amenazoume dicindo que me iba a atacar directamente. E a mí eso, verdad, que me ofende porque é un ataque persoal. E como se me sube a tensión, igual me poño por riba dos 500. Bueno, carai. Como mínimo. A señora esa Merkel, esa señora tan potente e tan potencialmente potenciosa, con tanto poder e tanta hexemonía, que un día lle vai reventar a cabeza un día. É así, cando se acumula tanto, chega un momento no que ten que reventar por algún lado, porque non hai ser humano, non hai continente que encha con tanto contido, non se pode, se reventa por algún lado, rachas e por algún lado, eso ten que sair. E hai que ponerle bien. Falando en nome do comisionado da cidade de Gotham. Non sei se recordades o comisionado da cidade de Gotham, era un individuo que cada vez que había un problema chamaba a Batman por un teléfono cargado que tiña metido dentro unha quesera. Pois, o comisionado da cidade de Gotham, pola experiencia que ten esa cidade de ataques, de individuos, con unha entidade mental un pouco desviada, pois di que vai haber un ataque, probablemente vai haber un ataque próximamente dun discípulo de Joker que se chama Rajoy, que promete felicidade extrema e absoluta. Felicidade extrema e absoluta, felicidade é a palabra do programa, descoñecido, ocultado, pero coñecido por todos e por todas, do Partido Popular, e vamos quedar todos escarallados da risa, que nos vai dar algo, igual, máis de un, vai empezar a morrer, como dixeron un día, creo que era en Carrota, que me acaba de decir aí o compañeiro dentro, vai empezar a morrer xente que antes non morría. Igual quedamos todos así, mira. E agobia, eso agobia. Me ríse está moi ben, pero todo o día tampouco é... Porque eu penso, non, na felicidade extrema e absoluta, que significa a felicidade? Pois a obtención dun placer intensísimo, un placer, pero increíble, rir a cachón sin parar, sentirse ben, estar nun estado de absoluto benestar. Sí, pois iso, por un lado, hai un sector da poboación, un sector reducido da poboación, véxase este sector formado por banqueiros, directivos de grandes corporacións empresariais, ou, por exemplo, tabeiróns, nunha palabra, ou especuladores, tabeiróns. Eses van vivir que flipas. Eses, van ter unha felicidade extrema, absoluta. Pero o resto, supoño que a vía para chegar a esta felicidade será, pois, aceptar o concepto, e asimilar o concepto da felicidade hindú, tibetana, igual, onde, pois, por exemplo, hai que ter unha vida contemplativa, a abstención sexual absoluta. Pois prescindir de todas as cousas superfluas. Somos consumistas, temos o mal dentro metido, consumimos. Que consumir? Tan tiro médico por todo. Por favor. Que non hai que ir médico por todo. Pois supoño que será a través desa vía, pois a asimilación, bueno, tamén, pois, que nos verá a todos, non? Vestidos, pois eso, con túnicas, con taparrabos con sábanas vellas que sobran na casa, e moi delgadas, bueno, chupaos.
A vida contemplativa é o que ten. Supoño que será porque non me explico. E, bueno, eso é o que... é a solución que lle vexo, porque outra non lle vexo. Porque esa parte dos banqueiros, dos especuladores, bueno, os que van a estar tamén moi contentos posiblemente o día 20, vai a ser a familia do señor ditador ese, porque van ter que doble celebración, o cabo dano, máis unha prova botellón que van facer con unha saia, un canapé. É o caso deste discípulo de Joker, según me dio comisionado. Eu teño tamén un teléfono directo con el, un teléfono que me metió unha caseira, queixo da Arzúa, meto queixo da Arzúa, teléfono, meto queixo da Arzúa, teléfono. Arzúa. Bueno, despois, aparte diso, tamén tivemos xa ataques de vengadores tóxicos, como o señor Escribano, que anda intentando facilitar a introducción de sustancias químicas bastante peligrosas. Bueno, hai que vivir con risco, con perdón, mellor do presente. Bueno, tamén estive así investigando un pouco e dixen, vou mirar a ver que o que fixeron representantes galegos, bueno, en este caso galegos, non galegas, representantes que son as cabezas de listas dos diferentes partidos, non? Pois, por exemplo, na persoa está o señor Camaño, que foi ministro de Justicia, discriminou un pouco judicialmente ao noso país, a Galiza. Despois está outra especie de vengador tóxico que se chama o señor Erias. Está obsesionado coa enerxía nuclear. Absolutamente. E agora, se me permitides, gracias ás súas intervencións no Congreso dos Diputados en Madrid, representando a Coruña, a provincia de Coruña, quero dicir, bueno, provincia se chama así, teño que, bueno, fixo, de verdade, aprendín xeografía peninsular, da Península Ibérica, máis do norte de África, que flipas. Bueno, teño que ler, porque, bueno, el, nas súas intervencións, que digo, enerxías renovables, plan de enerxía solar nas comunidades do Mediterráneo. Moi daqui, eso é moi daqui. É moi daqui, eso. Modernización do sector eléctrico. Ben, vamos a situalo geográficamente. En Canarias, Baleares, Ceuta, Melilla, Lucena, Isla de Alborán, Vélez de la Gomera e Islas Chafarinas. Mira aí. Hai que ser exótico. Non nos sobra. Cando nos falla a nosa luz? Cando nos falla a luz? Estamos iluminadas, por favor. Despois tamén o tipo dixo, vanme queixar polas deficiencias de suministración eléctrica en las caletillas. E iso tivo que buscar, ben, non? Está en Tenerife. Gracias, eles, porque así tamén me instruo na xeografía e viaxo por aí adiante. E despois, para buscar así algunha referencia aquí ao noso país, pois, atopei algo que, non sei, a ver que opinades vos, medidas para paliar as inundacións no Cantábrico Noroeste. Será a Mariña Lucense? Bueno, despois, para aquí xa directamente para Coruña, isto de verdad, algo que ben necesitamos, que é a mellora do traballo da Guardia Civil en Coruña. Vamos, tes caso. No, mellora o traballo do Cuerpo Nacional de la Policía Nacional. O sea, do Cuerpo Nacional do Corpo da Policía Nacional. Esos son medidas directamente para aquí. Bueno,